Soy un mandado. Bueno, pois moi bons días a todos. O primeiro que quero dicir, e creo que é importante, é felicitar a esta Diputación, xa que onten o presidente Luís López recolleu en Cans o premio Delfín de Prata, co que a campaña de promoción turística das Rías Baixas Cando Volves suma a súa quinta distinción internacional. A campaña, que por primeira vez na Diputación xirou arredor do interior, comparte recoñecemento no certame a Diputación de Pontevedra con entidades da talla internacional como poden ser Porsche, UEFA, Emiratos Árabes, L'Oréal ou Booking. E nun mesmo mes foi premiada en Tortosa e na cidade francesa logo dos galardóns xa coñecidos en Xapón, Sudáfrica e Estados Unidos. Por lo tanto, é un éxito absoluto da Diputación de Pontevedra, do turismo de Pontevedra, da campaña de turismo de Pontevedra, e Luís López recolleu onte o premio do cual todos estamos moi satisfeitos. En canto ao que é a Xunta de Goberno, pois os aprobamos preto de 4 millóns de euros para o deporte, dinamización da lingua galega, renovar infraestructuras nos concellos e impulsar a formación da mocidade e o benestar das persoas maiores. Concedemos as axudas dirixidas a entidades sen fins de lucro da provincia para impulsar actividades de dinamización da nosa lingua, o galego, por valor de 112.200 euros. Concedemos as axudas de mobilidade para o alumnado no marco dos proxectos Erasmus+, dotadas con 145.200 euros. Aprobamos o expediente para contratar a prestación do servizo de xestión máis benestar con preto de 222.000 euros. Concedemos axudas aos clubs deportivos da provincia que participan en competicións federadas de ámbito inferior ao estatal dotados con 650.000 euros. E impulsamos melloras nos concellos. A beiro do Plan Mais Provincia destinamos 150.000 euros ao Concello de Redondela e asinamos 2 convenios co Concello de Pontevedra que suman 2,7 millóns de euros. E xa fora do orden do día, quero aproveitar para dar conta dunha nova edición do programa Pontevedra Literaria. En canto á dinamización do galego, comezamos e facemos falando da nosa lingua, do galego, porque aprobamos a concesión das axudas dirixidas a entidades culturais sen fin de lucro para actividades de dinamización da lingua que ascenden a 112.000 euros. En liñas xerais, beneficianse destas axudas 44 entidades pertencentes a 23 concellos da provincia. E con este diñeiro, con estas axudas, poderán facer actividades relativas a topominia, actividades de Nadal en galego, curtametraxes e contidos audiovisuais, fomentar o uso do galego no comercio e en actividades económicas, organizar premios, recitais poéticos e regueifas ou certames literarios, entre outras moitas cuestións. Impulsar o que queremos actividades ao abeiro das letras, ao abeiro do noso idioma que é o galego. O noso obxectivo, como sempre, é impulsar, dinamizar e promocionar unha lingua nosa que nos identifica e nos sitúa no mundo e da que tan orgullosos nos sentimos. Continuamos falando agora de Erasmus+, para falar de xuventude, o futuro desta provincia. Hoxe aprobamos a concesión de axudas á mobilidade para 23 mozas e mozos da provincia ao beiro do proxecto Erasmus+, dotados cun total de 145.200 euros. Trátase de dar axudas a alumnos e alumnas de ciclos formativos de centros educativos de A Estrada, A Arousa, Lalín, Marín, As Neves, Pontevedra, Porriño, Sanxenxo e Vigo, que partirán de cara en outubro a Portugal, Italia, Malta, Irlanda e Polonia. Vivirán no estranxeiro entre 90 e 365 días, máis, ademais, o viaxe de ida e de volta. E para poder enfrentar a viaxe, esta estancia no estranxeiro recibirán entre 4.700 e 7.200 euros de axuda por parte da Diputación, dependendo do destino do tempo. O noso obxectivo con este programa é que a nosa mocidade é o piar da provincia que sexa a mellor preparada da historia, que teña o maior coñecemento posible para poder facer fronte aos retos do futuro e que aprendan no estranxeiro, por suposto, despois regresen para ter por a disposición de toda a provincia ese coñecemento para todos nós. Canto ao programa Máis Benestar, pasamos da mocidade ás persoas
maiores que son e que teñen unha elevadísima demanda no programa Máis Benestar, porque vimos de aprobar o expediente para a adxudicación do contrato para a prestación do servicio Máis Benestar de xestión, desenvolvemento e execución do programa Máis Benestar entre 26 e 30, dotado con 221.700 euros. É un programa de termalismo social dirixido a persoas maiores, xubiladas e pensionistas. E que este contrato que se trata de adxudicar a xestión, o desenvolvemento e a execución deste programa, que, como sabedes, oferta estadías de 6 días e 5 noites en hotel con balneario, talasos, spas ou instalacións de características similares na provincia de Pontevedra, en réximen de pensión completa e con actividades de animación sociocultural para un máximo de 2.127 persoas. O programa é cofinanciado pola Diputación de Pontevedra e as persoas usuarias. De tal xeito que vamos a cofinanciar a 2.097 persoas en réxime xeral con 100 euros e 30 prazas de réxime especial que serán subvencionadas con 400 euros. Trátase de favorecer o envellecimento activo, fomentar a participación e a cooperación social, porque é o noso obxectivo promover espacios de encontro e intercambio de experiencias que permitan fomentar a independencia dos nosos maiores, evitar o illamento que moitas veces se dá na nosa provincia. En canto ao deporte, en clubs deportivos de ámbito inferior estatal, cambiamos e aprobamos as concesións de axudas aos clubs deportivos da provincia de Pontevedra que participan en competicións federadas de ámbito inferior ao estatal e vamos dotala con 650.000 euros. En total, aprobamos 600.000 euros para 553 clubs de 59 concellos da provincia que participan en competicións de ámbito inferior a estatal e outros 50.000 para 11 clubs deportivos de 9 concellos da provincia co fútbol preferente. Seguimos deste xeito demostrando que este é un goberno de feitos e que o noso compromiso co deporte tradúcese en recursos para os clubs, en recursos concretos para facer unha práctica deportiva e impulsar todas as modalidades con axuda para clubs e federacións de todas as disciplinas. Creemos que o deporte é un dos bastións da Diputación de Pontevedra e así o demostramos con feitos. Pero seguimos. Agora vamos a falar de novos investimentos ao beiro do liña 1 de investimentos do Máis Provincia, que neste caso van dirixidos á Redondela. Hoxe probamos destinar unha achega de 150.000 euros para a ampliación do paso superior e contención de terras no punto kilométrico 161,5 da liña 810 de Adif nos Valos. Con estes recursos imos financiar o 100% desta actuación en Redondela, unha vila que este ano recibe ao beiro da Máis Provincia 1,2 millóns de euros. Así que avanzamos unha semana máis no reparto de fondos Máis Provincia, o plan de obras e servizos de competencia municipal máis ambicioso da historia da Diputación, que xa leva distribuídos perto de 44 millóns de euros entre os concellos de menos de 50.000 habitantes. E hoxe presentamos aquí convenios co Concello de Pontevedra e rematamos aquí con dous novos convenios que aprobamos co Concello de Pontevedra por valor de 2,7 millóns de euros. O primeiro, cun orzamento de 368.119 euros para a mellora da accesibilidade da rúa Luís Seoane e o segundo, dotado con 2,3 millóns de euros para a renovación da iluminación pública da cidade. Na primeira actuación no Luís Seoane trátase de ampliar espazos destinados á mobilidade peonil e eliminación das barreiras arquitectónicas. Para eso, levantarase a totalidade do pavimento e renovarase con dúas aceras diferenciadas, a correspondente á plataforma única e a zona exclusivamente peonil. E tamén se van mellorar as instalacións de drenaxe, abastecimento, soterramento de novas liñas de alumeado e o mantenimento de alineacións, de instalacións. No que ten que ver co alumeado, trátase dunha mellora da zona norte do centro urbano de Pontevedra, no do Pino, a Parda, Valdecorvos. En esta zona vanse sustituir as luminarias por outras de tecnoloxía LED, mellórase o control do sistema de renovación de 39 cadros de mando e sustituirase parte do cableado executando tomas de terra e mellorando as columnas. Así, cante negación ante un alcalde que se empeña en dicir que a Diputación de Pontevedra non invirte na cidade, aquí estamos nós con feitos, pero sobre todo con cartos contantes e sonantes, aprobando recursos para obras na cidade de Pontevedra
cos fondos da Diputación. E esta semana, nin máis nin menos que a Diputación participa en 2,7 millóns de euros para que a miña cidade, a capital de provincia, Pontevedra, avance, se modernice e sexa lugar moito mellor para vivir. Por lo tanto, aquí está a Diputación con cartos e isto creo que ven a desmentir algunhas intervencións desafortunadas que vemos escoitando nos últimos tempos. E xa fora da orde do día, quero dicilo, quero aproveitar para adiantarlles algunhas cuestións da segunda edición da Pontevedra Literaria, Xuventudes e Artes. Será os días 23 e 24 de outubro na zona cristalada do edificio Castelao do Museo de Pontevedra, baixo o lema Escribir o que non se di. E contaremos coa participación de Ledicia Costas, Jorge Volpi, Laura Ferrero e Manuel Javois. Como sabedes, esta iniciativa naceu o pasado ano por parte do Departamento de Cultura para dar resposta ao crecente interese que ten a mocidade pola creación literaria e artística, manifestando no incremento de solicitudes de participación nesta categoría de traballo literario nos premios e a xuventude. En esa primeira edición contamos con figuras de Héctor Abad, Facio Lince, Manuel Oureiro ou Arantxa Portavales e agora vamos a contar tamén con escritores de primeira liña e, ademais, con presencia de escritoras de recoñecida trayectoria como dos que vos falei. E, ademais, imos contar tamén coas persoas galardonadas nas 8 últimas edicións dos Premios Provinciais á Xuventude, con librerías, clubs de lectura, editoriais e, por suposto, os amantes da lectura. E tamén temos previsto acompañar o encontro de outras actividades complementarias relacionadas coa música e a banda deseñada. Recordamos que, a igual que a primeira edición foi un éxito absoluto, este espacio de intercambio, experiencias, motivacións e consellos para a mocidade da provincia ten que ser tamén outro éxito. Non sei se tedes algunha pregunta disto ou outros temas. Sí, todo. Sí. Sí, cóntote. Por lei, esta foi unha concesión adxudicada e creo que foi un éxito pola anterior administración e por lei non se pode prorrogar. O que imos facer, acaba a concesión, imos tramitar rapidamente unha nova concesión na que esperamos que primeiro que sexa o máis rapidamente posible, ainda non podemos dar os prazos e esperamos que se presenten outros moitos restaurantes para poder ese espazo que creo que dinamiza moito a zona e que dinamiza o museo teña un restaurante o antes posible, o máis breve posible. Estamos avanzando moito niso, pero aínda que nos quiséramos prolongar é absolutamente ilegal, a concesión é do tempo que era e non podemos prolongala, polo tanto non hai forma. Xa falamos en varias ocasións cos actuais responsables, eu creo que o traballo que fixeron é magnífico e esperamos que en pouco tempo teñamos a nova concesión para que teñamos outro servicio de restauración, un servicio. Ten que pechar, sí, Ultramar ten que pechar, sí. Sí, día 30, sí. Sí, mentres non se resolva. E temos que facer tamén unhas obras dende o museo, bueno, pois por cuestións técnicas que se farán no momento oportuno, pero a orden e a idea desta Diputación é reabrilo o antes posible cando saia o contrato. Son novos plegos exactamente como os anteriores, actualizalos, pero sí, ten que ser porque é un espacio público e ten que ser unha concesión pública con concurso público. Sí, vamos, eu vou a dicir, faremos 2 ou 3 días despois de finalizar, que acaba o día 30, que só recuperada será un éxito. Só recuperar a Bienal para min será un éxito, e era un éxito que costou moitísimo traballo de tanta e tanta xente, de tantas e tantas administracións, polo tanto eu estou moi orgulloso. Pero a verdade é que saiu unha Bienal tan boa, tan increíble, veño de recibir os cónsules de toda Galicia que están facendo unha visita. Ao mesmo tempo estaba un colexio aí visitando e ver o museo cheo de xente e colocar a Pontevedra no mapa do arte contemporáneo. Outro día tive unha videoconferencia con unha persona
de Alemania e coñecían a Bienal de Pontevedra, estaban moi contentos. Tivo un impacto nacional, tuvo un impacto en países do noso entorno, como é Italia, Francia, Portugal, moitísimo impacto en Portugal, e eu estou moi orgulloso de que esta Diputación teña recuperado un dos eventos máis importantes nacionais da arte contemporánea, pero que, ademais, da repercusión, da altísima calidade dos artistas que tivemos, a repercusión que tivo na cidade de Pontevedra, de dinamizala, de que teña tantas e tantas visitas, e vamos demorar 2 ou 3 días o peche desa valoracións para ter as visitas definitivas, para saber canta xente veu. Creo que foi un acerto absoluto. Agradezo ao presidente da Diputación que nos permitise facer esta Bienal. Agradezo a toda a xente do Museo de Pontevedra da Diputación que traballou arreo para poder ter esta Bienal. Agradezo aos comisarios, pero, sobre todo, agradezo a tanta e tanta xente que a visitou, que algúns se gustou moitísimo, outros saíron, bueno, pois con un sentimento de tristeza e de tristura por todo o que estamos vivindo, e hai obras que son incríveis, hai obras que son difíciles. Poño un exemplo, e creo que vamos colgar un vídeo diso mañá. Hai unha obra que, ao mellor, non foi tan coñecida e que é dun artista, Émile Jacir. Émile Jacir é unha das artistas máis importantes que hai Palestina no mundo, recoñecida internacionalmente, participou nestes debates que estamos tendo agora na Bienal desde Nova York, e ten unha obra na Praza da Verdura. A obra na Praza da Verdura é un libro, portado un libro que é As 1001 noites, atravesado por unha bala. Esa obra, o que quere dicir, o que quere demostrar, fala do primeiro asesinato que cometeu el Mossad en Europa no ano 1972. Mataron a un palestiniano en Roma, o acribillaron con 7 tiros, e ese palestiniano que estaba facendo era traducir ao italiano As 1001 noites. Está moi ben recollido, invito a todo o mundo, e nós mañán no vídeo vamos por o link, nunha película de Steven Spielberg, Múnich, se describe como é o primeiro asesinato del Mossad en Europa, e se describe perfectamente como foi o asesinato, e se ve como ele está falando das 1001 noites. E unha obra que todos os pontevedreses podemos ver na Casa da Luz e que, dende logo, dá mostra do que nós estamos e do que quisemos retransmitir, o dolor da guerra e o dolor da arte. Por iso, cando o presidente da Bienal autoriza obras como estas e outras peores que o chamen sionista, é un poquinho complicado de entender. Pero quero dicir que é maravilloso a resposta do público, da xente e da comunidade artística, que quedaron, a verdade, que todos moi sorprendidos do alta calidad que temos. E se acabamos, último Artes Vivas, que, ontem recibín a Rob Rieme, que é un dos filósofos máis importantes do mundo, tive a oportunidade de falar con el, e eu lle preguntaba, alguén como ti pensaba que nun recuncho de Europa como Pontevedra podían facer sobre un libro teu unha Bienal de arte? E el dicía, mira, eu sou unha persona, el dirixe un instituto de pensamento, que teño invitacións de todo o mundo, e o 95% digo que non. Pero dicen, como non vou a ir a Pontevedra, que do meu libro sacaron, dunhas frases do meu libro, fixeron unha Bienal de arte, como non vou vir? Por lo tanto, toda esta xente que veo, Ángela Molina del País, estivo onten, tanta e tanta xente que está aí, que está coñecendo Pontevedra, situando Pontevedra, e ademais situándoa cun aura de arte contemporánea, con unha aura de modernidade, unha cidade moderna, unha cidade que acepta a todos. Por iso estou tan contento pola recepción de todo o mundo. E despois, un día, falaremos das anécdotas da Bienal que non vos podedes imaginar. Traer obras de Israel nestes momentos a Pontevedra, ou traer obras de Ucrania, ou traer obras de sitios distintos do mundo, é realmente complexo, pero aquí os autores e o equipo curatorial quiso dar voz a todos os países e todos tiveron a súa oportunidade de expresar artísticamente o que todos queremos, que é a paz. Estamos niso, sí. Estamos niso e tenemos que falar. Hemos aprendido moitísimo desta Bienal, moitísimo. Falaremos tamén das cousas a mellorar. Hai algunhas cousas, sobre todo, tramitación administrativa e xestión
da Bienal e estamos traballando xa no do 27 porque xa non chegamos. Eu sempre digo, non chegamos. A esta chegamos polo esforzo de todos, pero agora temos moita máis experiencia para facer unha Bienal do futuro que vai ser máis interesante. Moitísimas gracias.